Na súa sexta edición, o Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro está xa consolidado como un referente a nivel galego. Ten no seu haber premiados da categoría de Xosé Antón Neira Cruz ou María Canosa. Evidentemente está consolidado como un referente xa literario a nivel galego e a literatura infantil non é cousa menor, como todos sabemos, porque é o futuro dos lectores e a xente culta e dos cidadáns comprometidos e críticos que imos a ter ao longo da nosa cultura. Entón é imprescindible que fagamos esa semente. Hai escritores que se presentaron a este premio, que gañaron, de gran prestixio, como Patricia Mallo, Xosé Antón Neira Cruz e María Canosa. O prazo de recepción de traballos estará aberto ata o 1 de novembro e o xurado dará a coñecer a obra galardoada en decembro. Ademais da dotación económica de 3.000 euros, a editorial Galaxia publicará o título gañador. Este premio leva unha cuantía económica de 3.000 euros, que o Concello fixo ese pequeno esforzo de subir a cuantía e creemos que foi positivo, non? De feito, na última edición veuse como incrementou o número de obras e bueno, que o premio tamén colle un pouco máis de categoría. E tamén creo que a parte do económico, a parte máis importante deste premio é que se van a repartir ao final os exemplares entre todos os nenos e nenas da Pobra do Caramiñal. É que estimular a creación de literatura en galego e achegala ao público infantil é o principal obxectivo que busca este certame, o tempo que homenaxea a figura do pobrense Carlos Mosteiro pola súa contribución á literatura e á cultura en xeral. O primeiro chanzo en manter viva a chama do galego e a nosa lingua e a nosa fala son os nosos nenos. E o primeiro paso é que teñan textos atractivos, interesantes, e que lle resulten amenos e divertidos e que estean escritos na nosa lingua para que polo menos no futuro se sean galegofalantes e teñan as capacidades, a comprensión lectora de ler na nosa lingua. E a todo eso se encamiña o premio.